A Facultade de Informática da Universidade da Coruña é o centro de referencia en informática de Galicia. Conta cun profesorado de altísimo nivel docente e investigador, entre os que hai varios premios nacionais de informática. É a única facultade galega que imparte o grao en Enxeñaría Informática coas 5 especialidades existentes en España: Computación, Enxeñaría de Computadores, Sistemas de Información, Tecnoloxías da Información e Enxeñaría de Software. A calidade do grao en Enxeñaría Informática da UDC está avalada por un selo europeo. Esta facultade ofrece un itinerario de clases en inglés. A taxa de empregabilidade dos seus titulados é do 100%. Imparte tamén o novo grao en Ciencia e Enxeñaría de Datos. A Ciencia e Enxeñaría de Datos é unha titulación nova, amplamente demandada polas empresas para postos de traballo de gran responsabilidade. A UDC é unha das poucas universidades españolas en que se completan as dúas perspectivas deste grao. Ciencia de datos, vinculada á estatística e á intelixencia artificial, e enxeñaría de datos, relacionada coa computación de altas prestacións, internet en dispositivos ou optimización de bases de datos. Desde a Facultade de Informática contribuímos a cambiar o mundo. Entra no futuro. Entra na Facultade de Informática. Universidade da Coruña. www.udc.gal